Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Marta Cousiño, que é traballadora social da Fundación Amigos de Galicia. Bos días, Marta, gracias por vir ata aquí. Bos días, María, e moitas gracias pola convidación antes de nada. Nada, pois quería comezar preguntándoche un poquinho cal é o perfil hoxe máis común de persoas que acuden a Amigos de Galicia ou que axudades desde Amigos de Galicia. Bueno, se nos remontamos un pouquiño aos inicios da Fundación Amigos de Galicia, sí que é verdade que o noso perfil foi mudando a través dos anos, un pouquiño cos cambios da sociedade, tamén é verdade que o perfil muda. Anteriormente, ao mellor, podíamos centrarnos nun perfil pois, con unha exclusión xa cronificada, perdurada no tempo. Hoxe en día, para nada. Hoxe en día, iso mudou totalmente. Son familias que acoden a nós, mesmamente incluso, si obviamente en situación de desemprego os proxenitores, ou en este caso as persoas adultas, pero en outros moitos casos que si os proxenitores teñen un emprego. Nestes casos, condicións precarias, obviamente, e debido aos custos de vida hoxe en día, con imposibilidade de cubrir os gastos básicos. Familias monoparentais tamén é un peso importante solicitantes, e na mera actualidade, persoas inmigrantes. Son un pouquiño os tres perfis que podemos destacar ahora mesmo na actualidade. E a principal demanda, entón, que tedes, cal sería? Cubrir necesidades básicas como alimentación ou gastos da casa? Efectivamente, a porta de entrada a entidade suele ser esa, a solicitude de cobertura de necesidades básicas, ou ben de gastos de aluguer, un pouquiño cobertura tamén para os menores, xa ben sexa de clases de reforzo escolar, material escolar, vale, un pouquiño sí que o vestimento e calzado dos menores. Esa suele ser a porta de entrada. Sí que é verdade que na entidade nunca nos quedamos nesa porta de entrada e vamos máis alá traballando con eles, obviamente, orientación laboral, sempre nos casos que é posible e viable, e tamén coberturas máis alá que sexan necesarias de médicas, de menores, e, bueno, un poquinho intentamos cubrir a familia ao completo nos casos que é posible, claro. Claro, porque traballades en moitos ámbitos, non? Eso que decías, inserción laboral, loita contra a pobreza. Contame un pouquiño cada ámbito, así brevemente, en que como traballades. Un pouquiño como breve resumen, temos grandes piares, un pouquiño que dentro deses sería moito máis profundo entrar, pero, bueno, un pouquiño eso. O Departamento de Traballo Social sí que é verdade que cumple a parte de información e asesoramento e a cobertura das necesidades básicas, vale? Dentro desa información, asesoramento e valoración das familias, vai un pouquiño o tema de valorar pois, a situación da familia, que sería o prioritario para cubrir e que sería o máis urxente. Sempre intentamos priorizar, obviamente, a situación dos menores, vale? Partindo desa base, intentamos cubrir para o benestar dos menores e, por a parte dos proxenitores, sempre son derivados á orientación laboral para un pouquiño eso, lograr a independencia e a non dependencia da entidade, en este caso das familias, que é o noso principal, obviamente, fin. Tamén contamos con un servicio de psicoloxía que cada vez está cobrando máis peso na entidade. Traballan en centros escolares directamente ca atención individualizada a menores no propio centro escolar, en coordinación cos proxenitores e co propio persoal do centro. Tamén, logo, facendo intervencións a nivel grupal xa en materia de sensibilización. Estamos un pouquiño tendo datos, como ben conoceredes, de nenos de cosas tan graves como intentos de suicidio, autolesións. Son moi graves os datos que temos actualmente, entonces, pois, un pouquiño nesa materia tamén se traballa a nivel grupal nas aulas, é moi demandado a través dos centros escolares, pero tamén outras materias como igualdade ou voluntariado tamén son traballadas nos centros escolares. Por outra parte, tamén temos o colectivo das persoas maiores, que temos talleres de digitalización para que un pouquiño lograr a independencia deles, que para trámites poidan eles mesmos realizalos. Eses talleres se realizan dende 2022 aproximadamente, e seguimos tendo unha gran demanda deles. O realiza tamén unha psicóloga da entidade para valorar un pouquiño o conxunto tamén da persoa, non só quedarse nesa materia. E tamén o ano pasado comezamos con un programa novo que se chama Coidando en Benestar, debido, cada vez hai máis persoas en situación de dependencia debido ao envellecemento da comunidade autónoma. Reforzamos un pouquiño, temos dentro da entidade o copago do Servicio de Axuda a Domicilio, a entrega de material ortoprotésico, tamén un pouquiño estamos intentando cubrir esa carencia que nos demandaban e que a sociedade tiña hoxe en día. Sobre o acompañamento ás persoas maiores, máis alá da digitalización, estes cursos que lle dades, hai algo, pois eso, para evitar a soidade, para traballar con este tema? Claro, que é verdade, un pouquiño. Eses talleres non só teñen ese fin, que obviamente que buscar a independencia desas persoas, sí que un pouquiño, a través deses grupos, porque se fai en grupo sempre, entón, a través dese grupo, sempre creamos un pouquiño rede, a través tamén das comunidades de asociacións de veciños, pois un pouquiño
pois o fin é que persoas que se detectan que teñen esa soidade non desexada, que poden necesitar un seguimento, pois a través de aí internamente ou coordinado externamente con eso, con grupos de redes de iguais, pois intentamos leválo a cabo e sempre obviamente en coordinación con servicios sociais nos casos que sea necesario. Non sei se tedes cifras de canta xente podedes axudar aquí, sobre todo na comarca. Claro, a ver, sí que é verdade, por exemplo, no plan de cobertura o ano 2025, por falar dun ano pechado, foron 13.612 atencións na comunidade autónoma, vale? Das cales o 31% están na provincia de Pontevedra. A nivel de orientación laboral, 11.751 atencións, das cales podémoslo convertir en 1.903 insercións laborais, que é como a parte un pouquiño que se ve o resultado do gran traballo do departamento. E despois supoño que facedes un seguimento, non? Desas persoas que se insertan laboralmente, claro, como lles vais e tal. Claro, que en moitos casos a inserción laboral empeza sendo temporal, entonces obviamente non deixan de pois acudir a nós para seguir un pouquiño nese mercado laboral ata que se acada pois un contrato indefinido, obviamente xa unha estabilidade máis laboral, e tamén o que traballamos con eles é que a independencia para a búsqueda de desemprego, non só quero dicir que acudan a nós para así buscar traballo, obviamente, pero tamén para aprender a como facelo eles mesmos. Claro, porque hoxe en día é moi diferente buscar traballo do que era hai uns anos. Unha persoa que perda o traballo hoxe, que a última vez que buscou traballo foi hai 20 anos ou 30 anos, non ten nada que ver como se busca traballo, hai que estar nas redes sociais, hai que estar... Correcto, efectivamente. E mesmamente, quero dicir, ao mellor eu levo 20 anos nunha mesma empresa e non teño nin currículum. Entonces, obviamente, como algo tan básico como crear un currículum e aprender, obviamente, as novas ferramentas de búsqueda de empleo. Sí, tamén facedes moitas campañas de recollida de material escolar, de roupa, de distintas cousas. Queria che preguntar como se implica a xente de Vilagarcía, a xente de aquí, se somos solidarios ou non nese sentido. Sí que é verdade, sobre todo na campaña de material escolar en setembro, con o mezo do colexio, e logo en Nadal, ca campaña de entrega de xoguetes, e cando máis un pouquiño reclamamos eso, a voluntade da xente. Aquí en Vilagarcía, por exemplo, sempre temos punto de recollida en Alcampo. E sí que é verdade, quer dicir, sigue sendo a xente solidaria. Moitas veces ves que, pois non a que ao mellor máis ben o está pasando nese momento, pero bueno, cada gran área é o que conta para nós. E sí que é verdade, nos últimos anos sí que vemos unha disminución, obviamente, na colaboración, sí. O entendemos tamén, obviamente, a situación das familias en moitas ocasións é máis difícil e non sempre pode, obviamente, colaborar, pero nós, por esa parte tamén, obviamente, somos comprensivos e entendemos, en moitas ocasións decimos non sempre ten que ser con algo material, tamén, obviamente, simplemente agradecemos enormemente a aportación de tempo, pois axudándonos a seleccionar o material escolar, a facer concienciación nos centros onde temos as recollidas, a realizar as entregas, quero dicir, obviamente, calquer tipo de axuda, saben se ese material si pode ser para nós de gran axuda, pero senón, obviamente, tamén con tempo, agradecemos enormemente porque a vontade é igual de boa. Claro, pode ser voluntario e axudar en distintas tarefas, non? Claro, correcto. No tema da recollida, non? De cousas que facedes, despois como organizades eso? Como decidides a quen se lle dá que, como vai eso? Vale, mira, nós, obviamente, a campaña de material escolar se executa en setembro, pero, bueno, este traballo noso ven de moito tempo atrás. En xullo xa empezamos ca campaña de material escolar por nós. Pois, obviamente, nós temos unhas regras, hai nenos que van en infantil, nenos que van en primaria e nenos que van en secundaria. A partir do ciclo escolar no que vayan, van a recibir un material ou outro, a mochila, con todo o seu material escolar. Temos, obviamente, referencias das peticións dos centros escolares, dos requisitos que cada centro ten, e un pouquiño temos unhas reglas xerais. Entón, cada menor que atendemos segundo o ciclo escolar vai a recibir ese material. Hai material que xa sabemos que é moi difícil que nos donen, como, por exemplo, mochilas, pens, material informático. Entonces, o material un pouquiño de máis elevado custe, sí que a entidade que fai fronte a esa compra. E logo, outra parte, pois un pouquiño material que podamos ter complementario das doazóns, incluído tamén as mochilas a maiores. Pero sí que é verdade que o básico, un pouquiño material máis costoso, faise cargo con partidas propias a entidade. Claro, e esas partidas propias veñen, supoño que de doacións e de socios, non? Claro, de socios, obviamente, programas que temos financiados pola Xunta de Galicia, especialmente a Consellería de Política Social é unha fonte moi importante para nós de apoio, a Dirección Xeral de Inclusión é un pouquiño gracias a que podemos levar moitos programas adiante, obviamente, e logo tamén, como non, empresas, nas campañas sobre todo, neste caso, por exemplo, situándonos aquí en Vilagarcía, como ben decía, Alcampo, é unha parte moi imprescindible, socios para nós, claro. E cantos socios tedes? Non sei se aquí sabedes máis ou menos cantos socios. Pois na comunidade de Vilagarcía non podría dicirche, pero estamos rondando os 930 aproximadamente, máis ou menos. Obviamente é unha cifra que fluctúa, obviamente,
pero estamos rondando esa cifra. E teñen unha cuota ou... Sí, hai diferentes, quer dizer, podes facerte socio, partimos dunha cuota de 250 euros, unha información superimportante que moita xente desconoce, deses 250 euros, logo, por exemplo, na túa declaración de renta, o 80% desgrávase, non? vende, efectivamente, vende volta. Entón, bueno, para nós é unha gran aportación 250 euros, pero para nós, obviamente, se vai a quedar nunha cifra máis pequena que tamén é a ter en conta. E a partir de aí para adiante, 250 euros dunha cuota anual, o que obviamente cada un poide este disposto. É unha cuota anual. Se non podemos ser socios porque non podemos levar a longo prazo pois esa cuota, donacións puntuais tamén temos esa posibilidade. E ocurreseme agora sobre a marcha que, bueno, ás veces hai xente que ten como desconfianza, non? Deses cartos que eu dou, donde van, que se fan aí con eles, como lles poderías transmitir esa tranquilidade ou esa seguridade? Eses cartos que vos dades van realmente para a xente que o necesita, Claro, non? pois mira, obviamente algo que nos respalda a entidade é que contamos co todas as contas auditadas, temos unha auditoría externa todos os anos na entidade, tanto de programas específicos como de contas xerais da entidade, entonces obviamente aí non hai volta de folla e ten que ser así. Non hai trampa nin cartón, non? Efectivamente. Tedes un proxecto novo tamén que é unha aula de formación que inaugurastes aí non moito, non? En decembro. Sí, como vai, como funciona, que facedes ali? Vale, un pouquiño vindo seguindo o fío da conversa, damos moito peso á orientación laboral, vale, para, un pouquiño o noso fin, lograr a independencia das familias. Unha parte que nos encontrábamos nos realizamos formacións en moitas ocasións, tanto a maiores, como ben falaba, como dentro do propio Departamento de Orientación Laboral, aos propios usuarios, pois cando ven un perfil de persoas que necesitan reforzo nas competencias digitais, na búsqueda a través dos portais, pois obviamente as propias orientadoras realizan esas formacións e necesitábamos un lugar adecuado para realizar esas formacións. E un pouquiño, con esa necesidade que tiñamos, inauguramos esa aula de formación na sede que temos en Avenida López Ballesteros, e, estamos en marzo e xa realizamos 3 formacións, 2 de orientación laboral e unha dedicada a persoas maiores. E a seguir, obviamente, xa que temos ese gran servicio ahora mesmo. Claro. Tamén che quería preguntar polos premios, tedes un par de premios, o premio Grelo de Ouro e o premio Lola Torres, en que consisten estes premios, a quen llos... Vale. O Premio Europeo de Gastronomía Tradicional Lola Torres, un pouquinho fai recoñecemento a restaurantes que levan máis de 25 anos na trayectoria e tamén, como fai 2 convocatorias anteriores, a produtos con denominación de orixe, vale? Un pouquinho honrar a eses restaurantes que levan esa trayectoria ou produtos que ensalzan a nosa terra, como por exemplo pode ser un recén nombrado a IGP Ternera Galega, por exemplo, ou este ano tamén o premio pasou a ser con carácter europeo, que foi o restaurante Camelo en Portugal. Un pouquinho facer reconocemento a esa trayectoria, de tantos anos, obviamente. Cal dirías ti que é o maior reto que vos queda por diante? O maior reto, pois que segue habendo moita xente que precisa axuda. Ese segue sendo, obviamente, o noso maior, obviamente, reto, chegar a todas as persoas que solicitan axuda. E o maior logro, supoño, pois todas esas miles de persoas que axudastes nestes anos, efectivamente, sí. Supoño que é gratificante ver que despois, pois eso que diste, que teñen esa independencia, que poden sair adiante, é reconfortante para vos, non? Sí, totalmente. Sí que é verdade que no caso de persoas que atendemos non é un cambio inmediato, obviamente se trata dun traballo a longo prazo en moitos casos, si obviamente coa nosa axuda nese camiño a lograr a independencia, pero claro, cando ves que se chega a un fin e que as familias pois contactan contigo para dicirlle que todo sigue ben e que, pois que gracias a nós puderon eles solos estar hoxe en día sosténdose, pois obviamente, claro que sí. Non sei se hai algunha historia que te chegara especialmente que recordes que che emocionara moito. A ver, por situarnos en esta localidade mismamente, pois unha familia, quer dizer, a veces o camiño non suele ser fácil, como por exemplo esta historia, un matrimonio que chegou do Salvador con 3 menores, unha familia encantadora, a verdade, e traballamos co reforzo de orientación laboral no momento que se pudo, no momento que chegaron, obviamente, había unha imposibilidade de emprego, que iso tamén é unha situación que se nos dá moi habitualmente agora mesmo, a imposibilidade de insertar as persoas inmigrantes por falta de permiso de traballo, pero sí que é verdade, empezamos a traballar con eles orientación laboral, a proxenitora logrou incorporarse ao mercado laboral, sí que é verdade, obviamente, de maneira temporal, non foi indefinido, seguimos a traballar con orientación laboral, seguimos cubrindo esas necesidades básicas para os 3 menores, incluso, pois no momento de entrar na vivenda, amueblamos a vivenda inteira, obviamente, porque era unha necesidade absoluta.
E a día de hoxe seguimos traballando con esa proxenitora que a día de hoxe está sola, xa cos seus 3 menores igualmente a cargo, pero no que a implicación da proxenitora é absoluta e segue tendo, obviamente, traballos temporais para cubrir as necesidades básicas e non sigue necesitando esa parte de nosa. Si que, obviamente, gracias ao peso que segue tendo con a orientación laboral, pode ela seguir. Pero, bueno, unha persona tamén que, debido a un poquinho as circunstancias desde que chegou aquí, hai un proceso de adaptación, obviamente, esa parte de psicología tamén foi moi importante, tanto para ela como para os 3 menores, e, bueno, obviamente, é un traballo de peso no que ves que a situación, en vez de ir a mellor, pois ten moitos baches cada vez que nos chama, pero, bueno, estamos aí, obviamente, para seguir con ele, para axudala. Casos, sobre todo, familias monoparentais que teñen nenos a cargo, é que moitas veces a inserción laboral se complica pola conciliación, por exemplo. Claro. E dase o caso mellor de xente que empezades axudando e que despois eles tamén, cando xa están ben, cando xa están estables, tamén eles queren axudar a outras persoas? Pero mesmamente, neste caso, esta chica, por exemplo, da que falamos, ela actúa como voluntaria. No momento que pode, obviamente, quer dizer, a súa maneira de poder devolvernoslo, obviamente, é co seu tempo e co seu traballo. Nas campañas de material escolar, sempre das primeiras que está na lista para axudarnos, sí, obviamente. Quer dizer, nese caso, cando ves que tamén que hai un feedback pola súa parte, pois obviamente, claro que é gratificante. Claro. Como traballadora social, supoño que é un traballo que tes que, bueno, ves moitas cousas, moi tristes moitas veces. Ti como xestionas a nivel emocional teu? Como despois, cando chegas á casa, pensas, Dios, todo o que vivín hoxe, todo o que vin, como... Totalmente. Sí que é verdade que é habitual, obviamente, pero non suelen vir a nós con boas noticias, obviamente, nin con boas... Entonces sí que é verdade que é algo co que xa entramos a traballar de base, pero, bueno, obviamente, é importante ter, obviamente, a fortaleza da nosa parte para un pouquiño a parte de reforzo con eles. Pois moitas veces é complicado, non che vou a negar, obviamente, sobre todo agora cando nos chegan familias con imposibilidade para poder traballar, con imposibilidade de xestionar necesidades pois médicas, patolóxicas cada vez de menores, obviamente, máis problemas, por exemplo, de autismo, que hoxe en día están moi presentes nesta comarca, sobre todo, imposibilidade dos pais para facer presente esas terapias. Unha nova cobertura que temos na entidade tamén, as terapias de menores que antes eran un pouquiño máis xa a nivel xeral, pero agora individualizadas, no pago de clínicas que poidan reforzar esa situación dos menores. É complicado, a verdade, non vamos a negalo, pero sí, esa parte complicada de, intentar ser un pouco forte para transmitir a eles o mesmo. Claro. Tamén me xurde agora a dúda de se a xente se achega a vos, se hai todavía esa vergoña de decir, necesito axuda. Totalmente, e sobre todo, quer dizer, falábamos ao principio do cambio do perfil de personas, pois iso tamén mudou moitísimo. Xente que incluso chega a nós nun momento de desesperación de decir, non teño que comer. Entonces non me queda outra que vir xunto a vos. Entonces, claro, nós obviamente hai unha xestión obviamente de trámites de valoración que é necesaria cumplir estrictamente, intentamos que sea o máis áxil posible, obviamente, pero sí que cheganos como último recurso porque xa non teñen obviamente solución. Sí. Supoño que lle decides que non hai que ter vergoña, non, de pedir axuda. No, claro, obviamente, quer dizer, sí que é verdade... Que todos nos podemos ver nesa situación, en algún momento. Absolutamente todos. Eu lle digo xe ti, pero mañá non estou libre, obviamente, de estar eu nesa situación, ni moito menos. E sí que é verdade, eu entendo que non é agradable, obviamente, entendo que non é de bo gusto non poder, obviamente, cubrir as túas necesidades básicas, porque falamos de necesidades básicas, obviamente. Entonces non é fácil para ninguén, pero se, obviamente, mantemos a intimidade ao 100% na entidade, mesmamente mudando un pouquiño esta maneira de traballar dentro do 2020, nunca facemos unha entrega, por exemplo, de alimentos directamente, nin nun punto, obviamente, público, nin moito menos, facémolo a través de un supermercado ou directamente no domicilio. Entonces, nadie vai a chegar a ter esa información e nadie vai, obviamente, a ir máis alá esa información que na entidade, obviamente, é o usuario. Entonces, un pouquinho tamén para protexer esa parte. Axuda, claro. E xa para ir rematando, pois non sei, algún proxecto de futuro que teñades así que me poidas contar ou algunha maneira de animar a xente que se faga socio a colaborar con vos? Algún mensaxe que queiras ti? Vale, obviamente, quer dizer, todo o mundo que poida colaborar con entidade, yo agradecemos enormemente porque nos axuda a reforzar toda a axuda que podemos devolver, obviamente, en forma de material ou en forma de traballo aos nosos usuarios. Proxectos, pois, como ben falábamos, o ano pasado
o proxecto Coidando o Benestar dirixido un pouquiño a maiores e tamén lograr aumentar o proxecto de reforzo escolar para os menores e as terapias para menores. Son como un pouquiño os pilares que queremos agora mesmo reforzar porque os consideramos imprescindibles, a parte da cobertura médica, obviamente, e a educación de menores e tamén, obviamente, na vexez que sea o mellor posible esa etapa. Pois sí, obviamente, son dous pilares para nós importantísimos. E, bueno, un pouquinho un proxecto que ano pasado puxemos en marcha, o da formación laboral para reforzar, obviamente, a búsqueda de emprego. O noso fin, ter que algún día deixar de axudar. Complicado, pero, bueno, sí, será un pouquinho o noso fin. Claro. A nosa mellor noticia sería ter que deixar de pregar as nosas funcións. Sí, Bueno, pois totalmente. oxalá que chegue Totalmente. o momento ese punto. E poder volcalo de outra maneira, sí. Moitas gracias por virse ata aquí, Marte, polo traballo que facedes con toda a xente, e gracias a vostedes tamén por estar aí, e vemos na próxima entrevista. Grazas.